Bueno, buenos días de nuevo a todos y a todas. Uno sabe lo que se asombro cuando escucha la hipocresía con la que se acaba de expresar aquí a responsable del sector, la Xunta de Galicia. Falamos de hipocresía porque se fala de compromiso con el sector, pero fue precisamente las políticas del Partido Popular y de esta consellera en concreto las que teñen permitido que el sector esté agonizando por culpa da competencia ilegítima que fue fomentada por el Partido Popular. Un Partido Popular que incluso llegó a subvencionar a empresas para que produzcan mexilón en países fuera de Galicia. Un Partido Popular que fomentó la internacionalización de esas empresas y por lo tanto fomentó que ahora mismo se produzca 7 veces más mexilón fuera de Galicia que en Galicia. Foi o Partido Popular que ten permitido que a industria conserveira galega utilice mexilón foráneo e non mexilón das nosas rías. Foi o Partido Popular que permitiu con seus votos e seu aposta na Unión Europea que se poida vender conserva como galega simplemente porque unha parte do proceso productivo se faga en Galicia. Simplemente con que o empaquetado se faga en Galicia se pode vender como conserva galega. Ese foi a súa responsabilidade do Partido Popular. Por lo tanto, cando se fala de compromiso co sector, deberán deixar claro que vostedes apostaron por as grandes industrias que prefiren ir a coller mexilón a Chile e a explotar a traballadores chilenos en vez de ter mexilón de calidade nas nosas rías e tratar nas nosas rías e no noso país ese mexilón. Esa é a realidade. O mexilón galego excluído da rede comercial das conserveiras e levado solamente casi a venta en fresco. Por eso, entre outras cousas, se dan situacións como a dramática situación económica a día de hoxe deste sector. Pero vostede tamén foi aquí, nesta mesma cámara, nunha pregunta deste voceiro, contestou que non había, non se daban as condicións para compensar o sector polas pérdidas. E hoxe dixen se o teña cuantificado, sabemos sin cuantificar. Pero non é unha cuestión de compensación de pérdidas, sino de axudar o sector. Non se pode seguir afogando o sector e obviar a necesidade de axudas ao sector para combatir con esa lacra que supón a importación de mexilón de fora das nosas fronteiras que se vende como propio cada día neste país. Vostedes persiguen o pequeno mariñeiro que un día trae un peixe de máis. Vostedes persiguen e fan auténticas redadas nas rías galegas todos os días. Pero vostedes, por exemplo, permitiron apenas fai 15 días, na mentras estaba todavía a veda da centola en vigor, que multinacionais como o Corte Inglés venderan centola como galega, que non o era ou que non era sido quitada en época de veda. Vostedes o consinten porque vostedes permiten unhas cousas a uns e non a outros. Pero ao respecto do fenómeno actual do que se está a falar, é evidente que vostede non pode dicir aquí que non pasou nada. Se non pasara nada, non estaría comparecendo nesta situación. Se non pasara nada, o sector non estaría plantexando a necesidade de que se axude e se compense as súas pérdidas. Se non pasara nada, non pode ser que vostede me dice que está cuantificando as pérdidas dese marisco que se tuvo que devolver o mar e morreu. Eu espero que eso este cuantificado. Pero se non pasara nada, non estaríamos falando dun conxunto de xente que non pode traballar nunha época importantísima para as economías por cuestión da variable vermella. E nos negamos a maior. Nos negamos a maior porque hai que ser proactivos e non basta con certificar unha situación dramática. Hai que aportar solucións. E por eso nos dicimos e nos mantemos, non é que non sepamos ler, os datos son os que son. Ten que ver con recortes, claro que ten con recortes. Eu sei leer, orzamento 2014, persoal, 1.798.000 euros, 2013, 1.821.000, material para as analíticas, 2014, 320.000 euros, 2013, 402.000 euros, orzamento, 2014, 2.530.000, 2013, 2.628.000, eso non son recortes, que é iso? Que é, por exemplo, non cubrir as 3 baixas que se deron no Intermar por subilacións e baixas de persoal? Por que non se cubriron esas baixas? Por que estamos con un cuadro personal menor co que existía fai 3 anos? Eso tampouco son recortes. Por que vostede non explica aquí que non se fixeron durante ese fin de semana analíticas e que a fórmula que vostedes utilizan para a realización de analíticas en fin de semana non é compensar traballo, sino compensar co tempo de igual a igual? É dicir,
Un trabajador que ten que sair un domingo a facer un traballo no Intermar se lle compensa con tempo de forma igual que se fora un uso un martes. Todo eso, con maiores recursos, con maiores traballadores, con un maior cuadro personal, se podría facer. E vostedes niegan unha realidade. O único incremento orzamentario que recibiu o Intermar o recibiu precisamente para adaptarse á nova normativa de análisis. E, polo tanto, para comprar os materiais de laboratorio que non tiñamos porque antes utilizábamos un mecanismo que para nós é peor que o actual. Esa é a realidade. Por lo tanto, non estamos falando de maior inversión en Intermar. Estamos falando de actualización porque o marcaba a lei, porque nos obrigaba a norma. Pero todo o demais, os consumibles de a diario para que eso sea posible, se teñen reducido. O cadro de personal se ten reducido. Pero negamos a maior cando usted dice que é un fenómeno natural. Por suposto que é un fenómeno natural. A biotoxina é un fenómeno natural. É unha alga, unha microalga. É así. É así. Pero vostede non pode negar unha evidencia. Unha evidencia que se estudia en Chile, que se estudia en Argentina. E é como afecta a contaminación das aguas para a profilación da... Sí, sí. Non se ría. Non se ría. Os chilenos estudian como afecta eso. Como é posible que nos últimos anos estas emisións cada vez sean peores. Non ten nada que ver con a situación das aguas. Non ten nada que ver con o incremento de nutrientes procedentes da contaminación das persoas nas nosas rías. Non ten nada que ver con eso. É que entonces os científicos chilenos, os científicos argentinos, onde por certo, hoxe tamén argentino hai un problema deste tipo, non son suficientemente inteligentes e están elaborando procesos para ver como influye esta situación sobre as biotoxinas. Para vostedes parece que isto é secundario, para nós non é secundario. Pero como é posible que non poñamos encima da mesa nin un solo euro para anticipar estas situacións? Como é posible que non poñamos un solo euro para investigar e anticiparnos a estas situacións? Ou un solo euro para mellorar a xestión destas situacións? Os productores piden cousas tan sencillas como poder xestionar a producción. Se nos establecemos mecanismos técnicos e científicos que nos permitan anticipar estas situacións e controlar o seu desenvolvemento no tempo, poderemos xestionar a producción. E, polo tanto, cando se xestiona a producción, non teremos problemas como os de hora de devolver producción ao mar ou perder producción porque se morreu nese traslado ao mar. Por que non se estudia en procesos de detoxificación das nosas rías e do propio producto? Por que non se inviste neso? Por que somos incapaces de gastarnos un sueldo de investigación para estas dúas cuestións? Anticiparse, e unha vez que xa non nos anticipamos que hai un problema, estudiar mecanismos de detoxificación das nosas rías ou de eliminación deste parásito, deste alga nas nosas rías. Como é posible que non o podamos facer? Como é posible que seamos incapaces de poñer encima da mesa co que xa coñecemos, co que ten que ver co intercambio, co cambio de auga nas nosas rías, coas correntes, co tema dos ventos, que non poñemos encima da mesa protocolos para establecer cando e como se poden dar estas situacións? Nos parece tremendamente grave que a Consellería non tivese implementado ninguna partida para esta situación. Nas emendas que denegou o Partido Popular a Alternativa Galega de Esquerdas, nos plantexábamos utilizar parte dos remanentes que temos na Consellería para ese plan de investigación que permitise, insisto, xestionar a producción aos productores. Pero nos, o que poñemos encima da mesa é que non se pode negar unha evidencia. E que o que está pedindo o sector non son que se cubran as pérdidas. Están pedindo axuda. Nunha situación de falta de liquidez. Nunha situación de imposibilidade de venta e, por lo tanto, falta de liquidez para facer fronte aos seus gastos diarios, porque siguen pagando a súa axuda social, siguen pagando os seus empregados, siguen pagando os mantementos dos equipos de producción. Nesa situación, non é cuestión de compensación, é unha cuestión de axuda. E vostedes a única axuda que entenden é a de continuar favorecendo a introdución de mexilón foráneo como galego para que os productores galegos estean fora do mercado. Pero por que vostedes insisten nese mecanismo? Porque para vostedes as xentes do mar son un perigo. Porque as xentes do mar, o modelo de producción marisqueiro, mexiloeiro, non está suxeito a multinacionales. Porque non está suxeito a que un patrón diga unha cousa ou outro. E, polo tanto, son xentes libres, que teñen opinión e que, en moitos casos, poden condicionar gobernos na Xunta de Galicia. E, por eso, vostedes queren acabar con ese modelo de producción. Queren acabar con modelo de producción das nosas rías, con marisqueo e con mexilón. E os datos de comercialización son os que son. E os datos demostran como vostedes apostaron por outro modelo que nós non podemos compartir. E eu lle pediría que me dixese aquí agora se ten algún plan previsto para que eu lle plantexo. Primeiro, para a prevención. Segundo, para como tratar esa situación, e tamén nos gustaría que se ten cuantificado unha vez cales son as pérdidas. Vostede dixo aquí xa máis dunha vez que para
poder compensar tenía que cuantificar. O fixe, fixeron ese traballo, teñen encima da mesa ese informe. Parece ser que non, pero tampouco teñen encima da mesa os informes, por exemplo, deste fin de semana, donde tampouco se realizaron mostreos. Moitas gracias.